É un proxecto pioneiro en España, é o primeiro que se fai con estas características, e, de feito, o Ministerio estamos traballando con el tamén para utilizálo como referente para o resto dos hospitales do Servicio Nacional de Saúde. E, como dixen xa, é un aforro de máis de 22 millóns de euros nestes oito anos.